Cando entre as naves tristes e frías do alto mural, cálelas fría, cálelas triste. O ser da tarde vou a rezar. Que pensamentos loucos e extraños. A miña mente veñen e van. Xordo silencio que eu xa conoso, que é meu amigo, de anos atrás, pero que é cheo doutras lembranzas, pero onde espírito parece que escoita, eco mortal. Reina nos ámbitos da gran basílica, con misteriosa serenidade. Incertas sombras, raios tembrosos, cabo do altar. Pousan, vaguean, foxen e agrándanse, de adiante a atrás, e o santo apóstol, sempre sentado no seu sitial de prata e ouro, contempla inmóvil, cos ollos fixos canto ali está. Quen fora pedra, quen fora santo, dos que ali hai, como a San Pedro, nas mans as chaves, co dedo en alto como San Xoán. Unhas tras outras xeneracións, vira pasar, sin medo a vida que dá tormentos, sin medo a morte que espanto dá. Logo se acaba da vida, a través de Pelenirax. Os homes pasan, tal como pasa, nube de bran, e as pedras quedan, e cando eu morra, ti catedral, ti parda mole, pesada e triste. Cando eu non sea, ti inda serás. Maio longo, todo cuberto de rosas, para algúns telas de morte, para outros telas de bodas. Maio longo, fuches curto para min. Veu contigo a miña dicha, volveu contigo a fuxir.